plenarias 10 de septiembre de 2025, extraordinaria, 25 de septiembre de 2025, extraordinaria, 25 de septiembre de 2025, ordinaria, 23 de octubre de 2025, extraordinaria, 13 de noviembre de 2025, extraordinaria, 27 de noviembre de 2025, ordinaria, 22 de diciembre de 2025, extraordinaria. Algunha intervención, aclaración? Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Punto segundo. Proposta participación do Concello de Carral no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, Post Plus Adicional 2026 da Deputación Provincial da Coruña para o financiamento de obras e servizos. Moi ben, celebramos a comisión informativa o pasado xoves. Levamos en total entre o plan complementario e o directo 8 obras e ademais unha aportación de gasto corrente simbólica de 771 euros. Viron a documentación, viron os proxectos, algunha intervención? Señor Bello. Gracias. Hola, boa tarde. Nada, comentar así un pouquiño as obras que van da Achega Provincial 2026, que vai a mellora da seguridade viaria na estrada municipal do Quenllo, o cal me parece unha obra e unha actuación acertada, porque esa vía é bastante utilizada, tanto para a xente que vai a camiñar, como tamén a utilizan moitos os rapaces que xogan no Carral, non? Para ir por detrás, para ir ao polígono, e a verdade é que é un perigo porque na zona baixa para pasar dous coches cóstalle, non? E así gañaríase polo menos que poidan baixar con seguridade por ali, pola beira. A rehabilitación da pista polideportiva do Canedo, pois leva moitos anos con falta, non? E ao final, pois non é unha pista polideportiva, porque é actualmente está de gravilla. E eu creo que é unha actuación necesaria e a pista que quedaba así por arranxar. Despois a cuberta e rehabilitación da pista polideportiva de Tabeallo, eu como xa veciño de Tabeallo, pois decir que isto é unha demanda histórica, por decir, de moitos anos, e cando vai un proxecto bailando, pero tampouco cumplía todas as necesidades, non? Porque agora con a cuberta pois pode valer para utilizar tanto no verán como no inverno para facer outro tipo de eventos. Alégrome que polo menos sexa a primeira pista cuberta do municipio, e que en actuacións futuras pois se vai actuando noutras parroquias, non? Probar a ver que tal queda esta e estaría ben ir cubrindo algunhas máis. Despois no complementario pois van varias pavimentación de beirarrúas. Eu creo que sí que son necesarias, Belvís de Paleo, sí que, ten falta dunha renovación, José Boga que está toda levantada, creo que iba outra por aquí, de Paleo ao Centro de Saúde tamén, mellorar a accesibilidade tamén, que vi nos proxectos, e tamén Manuel Ferrol, exacto, que se me olvidaba. E todas teñen falta tamén, teñen faltas outras, non? No centro, pero, pouco a pouco. Despois, a mellora na estrada do lugar de Abrigosa, en San Vicente, sí, que ali fixeres unha actuación do saneamento, é necesario amañala agora, non? Porque sempre despois de pasar os tubos e todo, pois ao final acaba repisando a carretera e non queda en bo estado. E o saneamento de Cañás, pois creo que é un acerto, porque anteriormente trouxeras aquí a un pleno
mini proxecto, por decir, non? Que era para 2 casas. E, polo menos, este proxecto é máis ambicioso e cubre toda a zoa de Cañás, da zoa norte, e, bueno, pois quedaría coberto. Faltaría actuar na zona sur, pero entendo que sería moito dunha vez, que será moi costoso. E nada máis, repetir que estou, polo menos cas obras que traen ao pleno, pois que estou de acordo e as vexo necesarias, e si que votarei a favor. Gracias. Gracias, señor Bello. Señora Blanco Fidalgo. Boa tarde. Bueno, en principio, o voto a favor do Partido Socialista, como non pode ser de outra maneira, porque, bueno, moitas das obras algunhas das obras que se propuxeron pois fai agora máis dun ano, pois están contempladas, non? E das demandas que fixo o Partido Socialista na última reunión que tivemos, en concreto, nos parecía moi importante a mellora da seguridade viaria na estrada do Quenllo, xa que por aí circulan moitas persoas. Si que eu priorizaría máis as viarrúas con respecto a outros proxectos, porque é moi difícil cruzar o pueblo de Carral se tes unha silla de rodas, se tes un carro de bebés. Bueno, creo que ir do Alto do Castro ao Centro de Saúde de Carral unha gincana, non? Pero, bueno, ainda así eu quero facerlle unha advertencia, señor Mouriño. O 40% da obra da pista de Tabeallo financiase con fondos propios do Concello. Isto supón máis de 190.000 euros. Evidentemente non é unha cantidade menor e supón a drenaxe de recursos do Concello. Vostede sabe, e o falamos moitas veces, que eu sempre defendín que os fondos de Concello son para ser invertidos e non para ter gardados no banco, non? Pero esta cantidade tan grande nunha soa obra, un 40% do valor da obra, fainos recordar tempos pasados que non queremos repetir. Investir en obras mentre os servicios públicos presentan deficiencias, no primeiro pleno no que reparte fondos, facer un calco das súas políticas anteriores, pois, bueno, non vayamos a caer en tentacións, de acordo? Espero impaciente a presentación do próximo orzamento e que vostede anunciou que sería pronto, ainda que nos decretos vemos que non se pudo presentar. Espero que nese orzamento haxa maior gasto social. Gracias, señora Blanco. Señora Rabuñal. Dende a alternativa dos veciños queremos deixar claro, antes de profundizar no tema das obras, que mantivemos unha reunión con vostede o 26 de decembro, unha reunión informal, como lle chamou vostede, que foi convocada no pleno anterior, aquí, que non lo dixo aquí, e que foi convocada, se non me equivoco, corríxanme se me equivoco, porque o pediu a señora Fidalgo, porque vostede non tiña nin a máis mínima intención de reunirse con nós, polo menos co grupo de alternativa dos veciños. En esa reunión, eu, que fun a que asistín como voceira do grupo, dixen que para nós o importante, o máis prioritario ante todo, eran o saneamento no Concello de Carral. Nesa reunión vostede comprometeuse a que unha vez estuvesen os proxectos feitos que nos chamaría, que nos diría as cantidades e que nos enseñaría. A alternativa dos veciños non se nos convocou para nada. A parte de eso, vostede nesa reunión do 26 de decembro dixo que xa estaban encargados todos os proxectos. Entón, pouco podíamos facer, ainda que quixéramos encargar outra obra que nos considerásemos viable. Neste pos veñen para Carral 730.000 euros, 563.000 para invertir en obras, 66.000 para servicios sociales, que xa se levaron nun pleno, e 100.000 euros para pagar deuda xenerada por vostede. 100.000 euros cando vostede estaba no equipo de goberno do PP, gobernando, e que xenerou unha deuda de máis de 3 millóns de euros, e da que agora hai que pagar sobre créditos que vostede pediu e que non se invirten en obras porque hai que pagar esa deuda. Sorpréndenos que metan como unha cantidade simbólica 700 euros para gastos corrientes, sinceramente.
cando considero que aquí o grupo de Alternativa dos Veciños, eu entendo que, lóxicamente, quen entende de números é a interventora, pero sempre nos aconsellaba para un bo funcionamento do Concello que se deixase unha cantidade mínimo 60, 70, 80.000 euros para posibles imprevistos que poideran xurdir no Concello. Espero que non xurda ningún, señor Mouriño. Ao mellor vémonos aquí cando nos manden decretos tendo que facer cambios de créditos para poder ao mellor asumir gastos como poidan ser unha subida de luz ou gastos imprevistos para o Concello. Con respecto ás obras, queremos deixar claro que a Alternativa dos Veciños aposta sempre polo que sea bo para os veciños, calquera mellora que supoña unha mellora en instalacións, pero vou empezar pola pista de Tabeallo. Presentan unha obra cunha inversión de 500.000 euros donde 200.000 salen das arcas municipales. Parécenos unha aberración meter 500.000 euros nunha pista cando podría haber formas de solucionar a necesidade que teñen os veciños, igual que hai as pistas noutros sitios, que se metan eses cartos nunha pista, nunha parroquia onde a día de hoxe hai zonas como Lodeiro, como Piñeiro, Vilamouro, que non teñen saneamiento. Todo está ben, isto non quere dicir que estemos en contra das obras, ni moito menos de que se faga a pista en Tabeallo, pero a pista úsase veces contadas ao ano, aínda que vayan os nenos úsase veces contadas ao ano, e o saneamento úsase todos os días. Estamos falando de saúde pública. Con respecto ao tema das beirarrúas, presenta vostede 4 proxectos que consisten en sustitución de pavimento, bordillo de calzada e adoquín en 4 rúas. Manuel Ferrol, José Boga, Paleo, o Centro de Saúde, e Belvis de Paleo. Estas 4 obras levas vostede cada unha delas nun proxecto diferenciado. Feitos polo mesmo proxectista, teñen todas o mesmo obxecto, están todas dentro do mesmo ámbito territorial, todas dentro do mesmo ámbito funcional, todas dentro do mesmo ámbito temporal, porque van todas para o mesmo post complementario. Dende o grupo de Alternativa dos Veciños consideramos que pode haber un indicio claro de irregularidade e imos a pedir un informe para que a secretaria máis intervención valoren a forma de licitar estes proxectos. Con respecto ao saneamento, por considerar que pode haber un fraccionamento de contrato e intentar dar as obras independentes cando tendría que ir ao mellor dentro dun único proxecto. E con respecto ao saneamento de Cañás, o grupo de Alternativa dos Veciños fixo un proxecto que vostedes votaron todos para atrás por estas fechas o ano pasado. Non collía só 2 casas, collía máis casas, ben o saben. Levouse aquí e aprobaron todos e houve unha reunión que mantuvo con vostedes o señor Gestal para tratar o remanente de tesorería lá polo mes de maio, en donde se acordou invertir cartos na primeira fase do saneamento de Cañás. Un proxecto que foi aceptado por todos vostedes, un proxecto que nos licitamos, que nos adxudicamos, que se fixo o contrato menor coas invitacións ás empresas e que está adxudicado, e que ese proxecto estaría feito a día de hoxe se vostedes agora non presentaran un proxecto donde vostedes din que é un proxecto donde incluyen varias fases. Dixo aquí que iban a facer un proxecto con distintas fases e vemos que traen unha primeira fase que é a que traen agora, outra segunda, que é, como decía a señora Fidalgo, o señor Fran, noutra zona de Cañás, e unha terceira que é na zona de Cesión en Sergude. A primeira fase, polo que vostede nos dixo na reunión, son moi costosas e non dá para facelo todo xunto. Tal e como facíamos nós, señor Mouriño. Son cousas costosas e non daba para facelo toda xunta a obra de todo o proxecto.
Fixemos unha primeira fase que, se a día de hoxe estuvera aprobada, estaría feita a obra. E unha segunda fase que tamén, se vostedes non gastaran os cartos noutro proxecto cando xa estaba encauzado e adxudicado para facer, a día de hoxe esa obra tamén estaría en marcha. Vemos aquí que a primeira fase que traen, que é a que se leva aquí ao complementario, incluye unha zona en donde din que é un proxecto integral, e vemos que deixan sen saneamento a dúas casas que son en Casanova número 9 e Vista Real número 1. Casas que están pegadas á General e que pasa o saneamento ao lado e deixanas sen saneamento. Queremos saber por qué. É o mismo coas casas que hai en Lugar de Cañás, que son a número 10, a número 11 e a número 11H. Deixan 5 casas que non hai explicación, porque pode ir o saneamento perfectamente, e deixa esas casas sen saneamento. Vemos tamén que hai un proxecto que pasa por unha propiedade privada, e pon no informe do arquitecto que están facendo neste momento o convenio de uso. Vostedes sabe que as empresas, ainda que sea un convenio de uso, poden poñer problemas para actuar nesas zonas e hai que levar o mantemento despois. Fai un proxecto integral e deixa o coto sen facer o saneamento e deixa outra zona tamén de bailía sen facer o saneamento. Tan integral non é. E aparte, mete unha terceira fase para venderlle aos veciños de Sergude que está feito todo xa o saneamento, e resulta que está feito deprisa e correndo, porque de feito este proxecto ni siquiera non traía usted a comisión informativa e avisounos un día antes de que ao final tamén non incluían como unha emenda, e onde se ve que no proxecto, que é esta a parte de aquí xa non lles dou tempo ni siquiera a marcar onde van os sumideros, nada, ben feito a cachos. Deixa bastante que desear. Ao final está facendo o mismo que facíamos nós, tal e como se pode, un saneamento por zonas. Ao mesmo tempo, deixa estas casas que lle acabo de decir sen saneamento, que queremos sabelo por qué, cando é unha inversión mínima, porque se vostede decide invertir 200.000 euros do gasto municipal na pista de Tabeallo, 2.000 euros que suporía poñer esas dúas casas que quedan aí ou as outras 3 que quedan no Lugar de Cañás, non entendemos como na zona de Casanova, perdón, hacia arriba de Casanova, plantexa un saneamento para leválo a un fin de semana. Todo o mundo ten dereito a saneamento, pero non entendemos que o leve a un fin de semana onde non vive nadie e que deixe dúas casas que están todo o ano facendo uso do saneamento e que a única forma que teñen é de conectalo como se está facendo agora e que as deixe sen saneamento. O que implica que esa xente, para o día de mañán que queira colocar o saneamento, ten que pagalo do seu bolsillo e ten que pedirlle permiso á Diputación e máis a todos os ámbitos que correspondan para poder facelo. Nada máis. Ben, moitas gracias, señor Bello, por aceptar esta proposta que se fai, que si foi consensuada no seu día. Señora Rabuñal, decimos que é reunións informales porque non temos reglamento de organización municipal no cal podrían estar reguladas a xunta de portavoces. Entón, chámase reunión de portavoces, entende? Non é nada informal, que o que acordamos aí, de feito, cumprímoslo, porque ademais pode ver usted que a maioría das cousas que usted solicitou, pois casi están todas recollidas. Señor Bello, gracias por esas palabras. Dígolle, ademais, que esa ambición por esa polideportiva en Tabeallo, eu creo que é de xusticia despois de tantos anos que estuvemos peleando para acondicionala e non chegar a cabo a condicionala. Castelo, que é unha parroquia a cuarta parte do que é Tabealla, ten unha pista polideportiva coberta, por lo tanto, eu penso que o Tabealla poden ser absolutamente igual que é o de Castelo ou de calquer outro sitio. Hai que ser ambicioso tamén nos proxectos cando se fan. Señora Blanco ten razón
vostede que o que é Carral ahora mismo non necesita de en casi todas as rúas actuar, ainda así, cando usted fala da silla de rodas, sepa que vamos a facer un convenio con Kogami, que sabe moito desto de seguridade vial e, sobre todo, barreiras arquitectónicas, na cal pois, van a colaborar nos proxectos que de aquí adiante, incluso estes que teñamos que cumplan todas as normas, xa non só da accesibilidade, sino tamén a hora de valorar onde van a ser os aparcamentos para persoas con minusvalía e por aí. Bueno, o contrato este grande de Tabeallo, creo que hai que ser ambiciosos, digo igual, porque é unha pista polideportiva coberta que podemos utilizar para todas as cousas, como ahora mesmo estamos utilizando un edificio que nin do Concello que é o local de xente nova de Carral, pois ou de Tabeallo, para reunirnos cando consideramos oportunos ali, e con esa pista e desa maneira coberta, pois seguro que lle vamos a dar moito uso, non só para xogar os nenos uns días, sino que moitos máis. Dicirlle, señora Rabuñal, que no Lodeiro, a Mar no Piñeiro, si hai saneamento, non sei se vivo as tapas ou non, pero no Lodeiro e no Piñeiro si hai saneamento. En Vilamouro e na Brexa non. Saxián, onde usted fala que dicía que Sorgude tiña todo o saneamento, Saxián tampouco hai saneamento, está contemplado nunha desas fases, porque usted fala de que está incompleto e que lle engañamos aos veciños de Cañás, ou a ver que porque falta isto, porque falta outro. Tiña completa seguridade que vai haber un saneamento integral en Cañás moi pronto. Falaba a señora Blanco Fidalgo de cando vamos aprobar os orzamentos. Eu coido que neste mes de febreiro que se expoñerán para que todos os poidan analizar. Vamos a aceptar propostas, por suposto, todo o que consideran oportuno, e ao mesmo tempo vais a contemplar tamén o que a capacidade que pode ter o Concello de Carral de cara a invertir nesas dúas fases máis que faltan no saneamento de Cañás, ou igual que rematar o saneamento de San Vicente, que si ben fixeronse dúas ou tres partes, pero hai que rematalo porque ademais usted fala amor de que quedan dúas casas en Cañás ou tres, e resulta que en San Vicente, cando ustedes proyectaron que todo ben feito está, pero cando proxectaron as prioridades, pois deixaron a zona máis poblada de San Vicente sin saneamento, non? Que son esas urbanizacións que hai do río Brexo, máis do río Barcés, que é todo terrabuño, onde máis población hai, e de momento está sin saneamento. Pero, bueno, xa encargamos de redactar os proxectos. Por suposto que cando usted fala de que acumulamos proxectos e que incluso podemos incurrir en algunha ilegalidade de cara a que estamos dividindo os lotes para tal, bueno, pois podo dicirlle que usted pode dicir que temos moito aquí, pero desde mediados de setembro que estamos aquí, andamos busca por proxectos, e é verdade que non nos atopamos por ningún sitio, non temos proxectos para este pos que realizamos, e polo tanto que fixemos foi encargalos ca maior urgencia posible, e algúns, por suposto, pois ao mellor encargáronse así para que estuveran para esta fecha, porque lle podo dicir algo máis, posiblemente sexa nestes últimos anos o único ano que se presenta o plan de obras e servicios días antes do día que vence. Eu acórdome incluso o ano pasado que se aprobaron o víspera. Imagine esta xente que ten que tramitar todo o acordado despois do pleno, ao día seguinte ter que presentar todo a través dos sistemas que hai agora de informática na Diputación, co posible riesgo de non presentar todo, que caera a rede ou calquer cousa, non? Por iso que exigimoslle aos redactores dos proxectos que o fixeran ca maior axilidade posible para que tuveran incluso tuvemos unha comisión informativa o jueves preceptiva, como realmente ten que ser. Usted sabe que noutros concellos non pasa así, a mellor comunican a comisión informativa un lunes ou incluso un martes para celebrar o jueves o pleno, usted sabe o ben. É por iso que podo garantizarlle que a hora de redactar os
os proxectos encargáronse por distintas rúas, encargáronse a un único redactor algún único técnico, non supera a cantidad que podría ser o límite dun contrato menor, pero ao mesmo tempo teña a completa seguridade que a contratación das obras vai ser aberta toda. Poida ser ou non poida. Están acostumbrados ao mellor a limitar as cantidades para poder adxudicar directamente unha obra a unha empresa X. Aquí non van ser abertas e van saber todas as empresas se poden optar ou non poden optar a eses proxectos. É por eso que se usted me advirte desas cousas en canto a contratación, se hai URC ou non hai URC, eu tuve a ben mirar tamén o que se facía noutros outros anos, e teño do ano 24 e 25, é absolutamente igual, incluso se supera os que non teñen reconocimiento que teñen aquí. Por eso que quero dicirlle unha cousa, que a hora de analizar e de advertir e incluso amenazar, como plantexa fai un momento, de que podemos incurrir en calquer falta dese tipo, teña en conta unha cousa, que os incumprimentos legales na administración caducan aos 10 anos. Por eso que podemos agora mirar calquer cousa que está ao mellor medianamente mal feita ou ca premura e ca urgencia, porque nestes últimos meses non tuvemos tampouco proxectos como para seguir a liña, e por eso que se un hai para uns tamén hai para outros. Eu considero que e aseguro ademais que a parroquia de Cañás vai a quedar casi nesta legislatura. Eu penso que o saneamiento completo, como ustedes piden, que además priorizan os saneamientos, como ben di usted, saúde pública, e ao mesmo tempo tamén dicirlle que San Vicente tamén. E que se pon unha cousa, que estamos iniciando a contratación tamén por resto das parroquias, por saneamiento, por suposto. Xa, de feito, hai algúns si por encima, por mirando as posibilidades que poda haber de depuradoras dunha forma, doutra ou doutra. Podo contestarlle, señor Mouriño? Alguna intervención? Sí, señora Remuñar. Perdón. Señora Blanco. Nada, quería aclarar que si é certo que di a señora Remuñar que el día 26 de decembro acordou volver convocarnos eu tampouco tuve noticias, quero dicir, eu tampouco fui convocada, e si é certo que recordo para a próxima vez, cando quede en volver a convocarnos, Gracias. Primeiro, non foi ningún tipo de amenaza, non funcionamos así. Simplemente lle digo que imos a pedir o informe. Vostede estuvo de alcalde hasta o 2019, hasta o 2029, nós tamén lle podemos reclamar as súas malas xestións. Son 10 anos, señor Mouriño. Con respecto ao saneamento de San Vicente, non se fixo na zona da Fraga, porque era a seguinte fase que se iba a facer, vostede sabe, fíxose as 3 fases, e lóxicamente os cartos eran os que eran, e había deuda que pagar, e os cartos eran hasta onde chegaban, e fixéronse as fases que se puideron. E con respecto ao que vostede me di de Cañás, está falando de proxectos integrales, estáme dicindo que vai a facer o proxecto todo que quede en Cañás, que me está dicindo que vai a facer un proxecto que incluya 3 casas solas dun lado e 2 no outro. Son 5. O noso incluía bastantes máis na fase que vostedes nos botaron para atrás. E o ano pasado, o pós, non se levou o último día, levámolo antes. Houve que leválo o último día porque recórdolles que vostedes, o mesmo día que traíamos as obras, botáronnos para baixo todas as obras. Pois aí está a diferencia, señora Rabuñal, que se vai a facer o saneamento en San Vicente, na zona de Taramuño. Non se preocupe que se vai a rematar o saneamento en San Vicente. Uns están, outros non están, pero que sepa que a vida sigue. Votos a favor da proposta do Plan de Obras e Servicios para esta anualidade 2026. Aprobado por unanimidade. Punto terceiro.
Ratificación polo Pleno do Decreto número 29 do de 2026, solicitud da Excelentísima Diputación da Coruña da subvención para levar a cabo o proxecto de mellora e actualización do entorno do conxunto hidráulico Costa da Egua Batán, o obeiro das bases reguladoras en réximen de concorrencia do Programa de Subvención a Concellos para realizar actuacións de protección especial sobre o patrimonio cultural público ou de xestión municipal no ano 2026. Alguna intervención? Señor Bello. Nada, simplemente que me parece unha boa cousa. Vou votar a favor. Gracias. Señora Blanco. Sí, bueno, tanto porque un ben para Carral, como incluso por motivos personal, aplaudo esta subvención recuperar. Gracias. Alguna intervención? Ben, pois trátase de invertir 60 e pico mil euros nunha joia que quizás moitas veces non lle damos o valor que realmente ten os propios daqui de Carral, pero si a xente do entorno, que son a recuperación dos muiños do Batán, repoñendo todo aquilo que se foi deteriorando, ao mesmo tempo ampliando algunha zona de interés para que sea máis atractivo se cabe. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Dación de conta de decretos do 523-2025 de data 24 de novembro de 2025 ata o 30-2026 de data 23 de xaneiro de 2026. Mocións presentadas por orden, creo que primeiro a do Grupo Socialista, verdad? Sí. Non sei se foi a primeira, pero sí. Ante nada, sabe, non? Justificar a urxencia, votamos a urxencia, despois votamos a moción. Vale, bueno, a moción que presentamos ten que ver ca falta de saneamento en algunhas zonas. Sabemos que hai moitas zonas en Carral, moitas viviendas que todavía non teñen saneamento, incluso algunhas delas que non van ter por imposibilidade, ou polo menos non o van ter nun plazo nin siquiera no medio plazo, non? Entonces a proposta é pois darlle un servicio a estes veciños que non van poder facer uso do saneamento porque non van poder telo a disposición, e que están tendo graves problemas para contratar con empresas para vaciar os seus pozos negros ou as súas fosas sépticas, que sexa o Concello que preste ese servicio, evidentemente cobrando as tasas que correspondan. Ben, votamos a urxencia da moción. Aprobada por unanimidade. Sí, Vale. señora Blanco. Vale, o Concello de Carral ten importantes zonas en servicio de saneamento municipal e aínda que nos últimos anos o Concello está a facer investimentos e ampliando a rede, hai moitas vivendas que aínda non dispoñen deste servicio e algunhas tardarán tempo en telo se que o teñen en algún momento. Debido á dificultade que están atopando a veciñanza a hora de conseguir empresas que presten ese servicio, pensamos que é importante e urxente que o Concello preste este servicio coas tasas que correspondan. Por todo exposto, o Grupo Socialista no Concello de Carral somete a votación a seguinte moción. Acordar a redacción da Ordenanza Municipal de Prestación de Servizos de Limpeza de Pozos Negros, fosas sépticas, solares e servicios similares que inclúa polo menos os seguintes servicios: limpeza de acometidas, canos e desaguadoiros e limpeza de pozos negros e fosas sépticas. Ben, alguna intervención? Señora Rabuñal. Consideramos que a solución non é esta, porque o ideal sería, lóxicamente, que é o que nós sempre defendemos foi o saneamento, pero pola nosa parte, sempre cando sea viable, sea legal, votamos a favor, imos a votar a favor desta moción. Señor Bello.
creo que, bueno, que habría que analizalo e ver, bueno, como estruturalo. Hai aquí, por exemplo, xa hai un punto de descarga na depuradora de San Vicente. Claro, o problema, como vostede, bueno, como di a señora Blanco, é atopar empresas, porque agora piden licencias, permisos, e as empresas non se queren complicar con eso para prestar ese servicio. Estaría ben, e claro, habrá que ver como se pode xestionar desde o Concello e ata onde, pero é unha boa cousa. Me parece ben que a señora Rabuñal repita continuamente o do saneamento, pero non sei se sabe canto valería poñer o saneamento completo de todo o Concello, que non chegarían igual 5 orzamentos completos do Concello de Carral para poñer o saneamento en todo o Concello. Entendo que habrá que ir pouco a pouco e na zona, porque agora xa vemos, vai Cañás e, hombre, non sei o que valerá o que queda, pero xa levamos medio billón de euros, igual Cañás, pois anda nun millón e pico de euros. En San Vicente, creo que xa vai gastado, se mal non recordo, 1 millón de euros. Claro, falamos de inversións que son necesarias, por suposto, o que hai que intentar facer, pero leva os seus anos, e isto, bueno, pois pode ser unha medida mentras non se consiga o saneamento. Eu tamén, bueno, vou apoiar a moción. Grazas, señora Blanco. A verdade é que, como ben sabe, nós temos delegadas competencias, non, en saneamento e abastecemento na empresa municipal de aguas da Coruña. De feito, como di o señor Vello, está, é dicir, en uns puntos de vertido nos cales pois os tractores con cisternas poden verter dos fosas sépticas nesa depuradora. O problema que ten a hora de poder verter é que os vehículos que transporten ese material teñen que estar con as licencias específicas, non? E, ademais, pois, con unha serie de carnés, os propios manipuladores dos produtos, o cal, como ben di usted, pois, é difícil de atopar e incluso non hai, con moi boa voluntad, pois, tardanche en vir a vaciar a fosa séptica. Como ben vostede di, habrá casas que nunca terán saneamento, é dicir, é imposible que todas as casas teñan saneamento, porque algunhas das casas están lexos do que é o resto dos núcleos, están aisladas, e sería inviable levar un colector a mellor a 2 km, e está se me ocorrendo ahora a Xontes, por exemplo, para unha única casa habitada, levar 2 km de tal, ou facer hai fosas sépticas que biodegradables e cousas desas que se pode facer, pero ainda que si ben estuvemos recopilando algunha documentación da que a raíz da moción que vostede presenta e atopamos, non, que en Betanzos hai unha ordenanza na cal estipula a cantidad ou diñeiro que terá que pagar por verter nesa fosa séptica, que é un tanto simbólico, como é ahora mesmo aquí, creo que son 18 euros o que lle cobran a cada. O que sí, é dicir, nesa ordenanza habría que abrir a posibilidade, por suposto sempre en colaboración con Emalsa, que son os que van levar a xestión das depuradoras, abrir a posibilidade de que concertar con empresas que se dediquen a eses servicios tal, vamos a nos a comprar tampouco un trator, non? Ni unha tal para andar nos recollendo esas cousas, porque saliría eso, non creo que non é a nosa función, pero sí concertar con empresas que se dediquen a iso e darlle facilidades aos veciños para que non se tenten a contaminar a forza porque non teñen quen lle veña e abrir o caño hacia a finca ou hacia a cuneta porque non lle ven nadie a vaciar a fosa séptica, non? É por iso que nos prestamos, por suposto, trasladaremos esta petición súa, esta moción que aprobaremos, trasladaremos a Emalsa para que faga un estudio sobre o que considere oportuno, xa que eles serán os que teñen que remitir os vertidos que se vayan a facer, a partir de aí crearemos esas ordenanzas. Non lle podo dicir tampouco en que contenido, pero sería así, porque o que encontramos por aí adiante só é dicir o que costa verter nas redes de saneamento, pero non falan de outra cousa, do que nos atopamos.
Tampouco Vale. usted non se aclarou moito máis. Non, a ver, eu despois de onde vacíen as empresas, eu aí non me meto. Eu que estou pedindo o servicio de que lle recollen as cousas aos veciños. Teño diante a ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación de servizos de limpeza de pozos negros, fosas sépticas, solares e servicios similares de ozo a cesuras. Quero dicir, este é o que me refiro. Ao trator que vai recoller os pozos despois, esa empresa terá que falar con Emalsa ou con quen queira para vaciar. Pero o que se trata é pois dese convenio con unha empresa para que esa empresa se faga cargo e faga un calendario, pois no mes de noviembre nos toca a beira o que sexa, non? O que estou pedindo é eso, o servizo de retirada, non o vaciado. O vaciado, pois cada empresa terá o convenio con quen sexa para vacialo e terá os permisos que teña que ter. Seguiremos falando, poñeremos a través do Departamento de Medio Ambiente e poñerás en contacto con vostede nos avances que vai habendo. Votos a favor daquela desta moción presentada polo Grupo Socialista, aprobada por unanimidade. Presenta a alternativa dos veciños unha moción tamén señora Ramuñá. Explico allá primeiro. Sí. Dende a Alternativa dos Veciños presentamos esta moción en donde demandamos que a Xunta financie o 100% a cota que se paga do Servicio de Atención do Fogar. Esta cota está asumida na maior parte polo Concello, que realmente é quen sustenta esa cantidade que se paga polo servicio do SAF. En días pasados a FEGAN chegou a un acordo onde a Xunta non asume ese 100%, asume unha cantidade moi inferior ao que costa e por eso presentamos esta moción para que a Xunta asuma o 100% dese coste. Votos a favor da urxencia. Pase a Moción de Alternativa dos Veciños de Carral para demandar á Xunta de Galicia o financiamento do 100% do Servicio de Atención do Fogar. A situación de asfixia financeira que padecen os concellos galegos debido ao exercicio de competencias delegadas pola Xunta de Galicia chegou a un punto de non retorno. O caso máis flagrante é o da dependencia e o Servizo de Axuda no Fogar, SAF. Mentres a Xunta de Galicia ostenta a competencia exclusiva en políticas sociais, son os concellos os que na práctica sosteñen o sistema. A Administración autonómica limítase a transferir unha cuantía por hora que non cobre nin de lonxe o custo real que os concellos pagan ás empresas prestadoras ou ao persoal propio. Esta diferencia, que debería de ser asumida ao 100% pola Xunta e o Estado, está a ser coberta con fondos municipais, o que supón un detraemento dos recursos para obras, cultura, deportes e servicios básicos locais. Recentemente, o acordo asinado entre a FEGAM e a Xunta de Galicia non fixo máis que oficializar unha injustiza. Ese convenio que establece para o 2028 unha aportación da Xunta de Galicia de 18 euros hora non cubrirá o 100% do custo do SAF, que neste momento xa está en 24 euros hora e que con toda a seguridade se verá incrementado próximamente de forma considerable. Aceptar migallas mentras as arcas municipais se valeiran para exercer competencias autonómicas é un erro que non podemos permitirnos por máis tempo, pero que ademais non se trata dunha soa cuestión financiera. O sistema de atención á dependencia camiña cara ao colapso. Para evitalo, a Xunta está na obriga de abrir un diálogo sincero con todas as partes interesadas, concellos, asociacións, ONGs, patronal, sindicatos, agentes sociais, para buscar alternativas e solucións que permitan establecer medidas realmente efectivas e non máis plans de choque ineficaces, absurdos e lonxanos das necesidades reais das persoas dependentes e das súas familias. A crise do modelo imposto polo goberno autonómico do Partido Popular maniféstase, por exemplo, nos tempos que tarda a Xunta de Galicia en resolver as valoracións de dependencia ou na continua perda da calidade de servizo, motivada principalmente polas condicións laborais das traballadoras do SAF, maioritariamente mulleres, cun convenio colectivo que leva máis dunha década caducado, sen medidas de prevención de riscos adaptadas, etc.
Polo exposto, o Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños de Carral solicita ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Instar á Xunta de Galicia a incrementar de forma inmediata o financiamento do SAF ata acadar o 100% do custo real do servizo, liderando aos concellos de realizar achegas económicas por competencias que non lle son propias. Solicitar á Xunta de Galicia un novo modelo de atención ás persoas dependentes que parta do diálogo con todas as partes implicadas para que se poida mellorar realmente a calidade da atención e notificar este acordo á Xunta e á FEGAM. Unha intervención? Que me parece ben, bueno, que insten a que sufragan os gastos, porque o gasto do SAF ten afogados os orzamentos municipais, non, de todos os concellos, pero o que non estou de acordo é que só se dirixan á Xunta, porque eu creo que o goberno central tamén debería asumir unha porcentaxe, como tamén fai noutras comunidades autónomas, non, do Estado. E propoñería incluir eso, porque non só instar a Xunta. Gracias. Ben, gracias. A verdade é que... Ai, perdón. Perdonado. Por suposto que vou votar a favor desta moción, pero eu iría un pouco máis aló, escoitando o señor García Seoane, non podo estar máis de acordo con el. Para mí falta unha proposta máis ambiciosa, porque non incluímos instar a Deputación da Coruña a que defenda os concellos, como propón o señor García Seoane, que a defensa xurídica fronte a futuros, se tuéramos que chegar a pleitos que a Xunta de Galicia. Ben, o señor García Seoane fixo un chamamento, non, a todos os concellos para que non estuveran de acordo co que realmente acordaron os concellos. Como ben saben, a Federación Galega de Municipios e Provincias, que está presidida pois polo alcalde de Villa García da Arosa, que é socialista, chegaron a un acordo cos populares da Xunta de Galicia para incrementar a partida do servicio de axuda no fogar para estes vindeiros anos do 26 ao 28, non? E, bueno, non sei a que ven isto, é dicir, cando os nosos representantes que nos pagamos a cuota a Federación Galega de Municipios ou Provincias para que nos representen todos os concellos de Galicia, eu teño que delegar neles, como debe ser todas as corporacións, porque entendo que buscan o interés xeral dos concellos de Galicia como federación que é, non? E se chegan a un acordo, non entendo porque ahora esta pataleta por parte do señor alcalde de Oleiros, pois que isto presentase en Cambre, presentase aquí en Carral, presentase mañán na Diputación da Coruña, non? Bueno, non entendo porque ese alcalde pois non lle reclama a Federación Galega de Municipios e Provincias que representa de outra maneira. Estaríamos totalmente de acordo todos que se non tuveramos que poñer parte no que nas horas que se dan da axuda a domicilio das persoas, pois serían pois máis fácil, como ben usted di, pois podíamos dedicar ese diñeiro a outras cousas, pero o caso é que todos temos que aportar, non? Dicía a señora Blanco que por non meter a Diputación da Coruña. Eu creo que a Diputación da Coruña pois xa está aportando, que realmente creo que debo aportar, pode aportar moito máis se quere, non? Pero bueno, estános financiando o personal de axuda a domicilio unha parte importante do que son as nóminas que se fan, non? Bueno, axuda con outras cousas como isto de estar conectadas as persoas que viven solas e por aí. O que si eu estaría a proposta que facemos, non? Porque está ben, decir, que a Xunta de Galicia pois que non queira pagar todo, pero non quere pagar todo porque realmente tamén ten
outros condicionantes, non? Se vamos a falar, como non debía ser o sitio este aquí, non a falar do que pode pasar en toda España, pero é así, porque os fondos que veñen á Xunta de Galicia son fondos do Estado, e os fondos do Estado, pois parte deles tamén son de Europa, e o Estado repárteos como considera oportuno nas distintas comunidades autónomas. E coincide que, por exemplo, no País Vasco ou en Cataluña, o Estado, pois, financiamento asume un 50%, cando aquí en Galicia estaba asumindo un 32%, non? Por lo tanto, o que nós propoñíamos, faríamos esta emenda, non só culpar a Xunta de Galicia, que tamén, pero ao mesmo tempo tamén dicirlle ao Estado que nos dé o que nos pertenece como comunidade autónoma que somos. E máis aínda, pensando na población peculiar que temos en Galicia, non, que non só é pois, facer o que axuda ao fogar, como pode ser en cidades ou en vilas de Castilla, na cales pois, están concentrados os núcleos de outra forma. Aquí pois, os núcleos están máis dispersos e incluso a población pois, tende a ser máis maior que noutras comunidades. É por iso que inda que é máis costoso aquí en Galicia, estamos recibindo 32% a máis do que nos pertenece, instamos tamén, ou propoñemos instar ao Goberno da Nación a que aporte ese 50% como aporta no resto das comunidades, non? E, por suposto, unha vez recibido ese diñeiro, xa hai unha deuda importante, que hai 2.900 millóns de euros que ahora mesmo para trato social, para relacionado co social, están pendientes de transferir á comunidade autónoma e ao mesmo tempo, por suposto, unha vez que a comunidade autónoma teña ese 50% e teña ese diñeiro que está sin adelantar, por suposto que exixirlle que acometa ao 100% o custe dese servicio. Pero, bueno, mentras temos que ir tirando, eu votaríamos a favor desta moción, incluindo esta emenda, que sería instar ao Goberno de España que cumpra o establecido na Lei de Dependencia e asuma o financiamento do 50%, instar tamén que esa débeda acumulada que ten de 2.900 millóns de euros que o aporte canto antes e, por suposto, instar á Xunta de Galicia que unha vez recibido ese diñeiro que a dotación económica ao servicio de axuda do fogar sea de coste cero para os concellos. Non sei se queren votar esta emenda, se a votamos e incluímosla na súa moción e votamos a favor, ou se non, pois tendríamos que por ser cómplices todos e dicir, bueno, pois aquí cada un po seu lado. A nós gustaríanos por non ter que pagar nada, que nos pagaran todo outras administracións, pero sabemos que temos tamén certas responsabilidades, como teñen tamén as familias ás cales lle prestamos servicio, que pagan unha cuota según a renda máis o patrimonio que poidan ter, non? Votamos a emenda para incluíla na súa moción, parece ben. Ben, pois entón, votos a favor da emenda. Incluíse, señora secretaria, esta emenda que acabo de ler. Entón, votos a favor da moción, incluída a emenda. Aprobada por unanimidade. Pois moitas gracias. E agora presentamos unha moción ao Grupo Popular e en defensa do sector primario. Durante estes últimos meses, semanas, tuvestes vendo tratores por toda España, incluso non só España, sino o resto, vamos, por toda Europa, preocupados porque Europa está facendo unha serie de negociacións con Sudamérica, na cal, pois, a cambio de venderlle maquinaria ou cousas que Europa vende, a cambio, pois, traerían produtos agrícolas deses países de Sudamérica. Eso leva consigo que bueno, non é a mesma exixencias en canto a fitosanitarios, en canto a tratamento deses produtos, o que exigen en Europa como o que exigen noutros países que non sexan Europa. É por iso que queríamos instar o que a Unión Europea en sí a que teña en conta que os produtos que vayan a vir para España que
que seguro que serán máis baratos, pero que sí que teñan si teñen a mesma calidad, pois teremos que asumilos, pero se non teñen a mesma calidad e a mesma trazabilidade, pois entendemos que sería un fraude, non só un fraude de cara a nós, sino que posiblemente pois, o sector primario quedaría gravemente dañado porque non chegaría posiblemente a subsistir cando lle ven competencia dese tipo. Por lo tanto, votos a favor da urxencia da moción, aprobada por unanimidade. E, bueno, si queren paso ya a ler todo, pero tamén, en resumidas contas, máis ou menos foi o que lles transferín, só o que dirixirnos ao Goberno de España para que defender no seo do Consello da Unión Europea o mantenimento dun orzamento específico e suficiente como recursos equivalentes homologables á actual política agraria común, a PAC, que chamamos, e aos fondos FEADER, que de forma que se garanta a competitividade no sector, non? Solicitar, por suposto, o anticipo que lle corresponde a España de 45.000 millóns anuais á Unión Europea para dirixilos directamente, como estaba facendo o sector primario, para esas PACs que están cobrando os agricultores e que poidan subsistir neste rural, non? Bueno, protexer o sector primario defendendo como cuestión imprescindible as cláusulas de salvaguardar no acordo do libre comercio entre a Unión Europea e Mercosur e garantizar a intensificar os controles nas fronteras para que non haxa fraudes. Nada máis. Alguna intervención? Sí, señor Blanco. Bueno, adiantar que si imos votar a favor desta moción, xa que, bueno, reconocemos evidentemente o malestar que hai real no sector primario e as manifestacións absolutamente legítimas que corresponden á preocupación dos gandeiros e os agricultores por os precios xustos e a competencia desleal que poda aparecer. O Partido Socialista e así o podemos ver a día cando se fala destos temas nos medios de comunicación, defende en primeiro lugar as cláusulas de salvagarda, que, por aclarar, son adoptar medidas comerciais temporais en caso de que podamos vernos perxudicados nun momento determinado, pois aquí se para a importación, non? Mesmo os estándares sanitarios e ambientais, fundamentalmente laborais. Sabemos que as condicións laborais en outros países pois non acadan os estándares que poden acadar a Unión Europea, e os sanitarios e os ambientais, por supuestísimo. É un compromiso explícito de que o campo non vai ser moneda de cambio. Ainda así, e vamos votar a favor, o que sí queremos deixar claro é que quen negocia é a Unión Europea. Quero dicir, isto non é unha negociación unilateral do Goberno de España con Mercosur, isto é a Unión Europea. Entonces, non queiramos dar a entender que España pode facer algún veto na Unión Europea, os vetos non existen neste sentido, de acordo? Entonces, vamos a votar a favor, estamos de acordo en todas as propostas, pero bueno, tampouco vamos volver aí, bueno, pues o Goberno de España se nega, entonces xa non hai acordo, eso non é certo. Ben, na moción así o especifica, sabemos que España é un membro máis no seo da Unión Europea, pero bueno, trasladarlle a España que xa está facendo para que a hora de tomar esas decisións que teñan en conta que o sector primario é moi importante en España. En Alemania ao mellor non é tanto, interesa máis ao mellor vender tornillos e coches a outro lado, pero a nos interesa-nos vender o que producimos, que é o sector primario, non? Son as naranxas, máis é o aceite, máis é o cereal, máis son esas cousas que das cales vivimos, como o viño e por aí. Noutros sitios, pois, ao mellor non teñen ese celo tan especial, porque o negocio deles é outro. Por eso que exigirlle que nós, os españoles, estamos aquí e queremos, xa que facemos produtos de calidad, queremos seguirlos podendo facer e que non nos veñan competencias desleales. Nos resumidas, esa proposta, e por suposto non estamos botando a culpa para nada ao Goberno de España, é dicir, unificámonos, unímonos con España para que dentro da Unión Europea que pelexe para defender os nosos produtos, nada máis. Votos a favor? Aprobada por unanimidade. Ben, pasamos ao punto de rogos e preguntas, pero antes, tedes que perdonar, pasóuseme
e despois, ao mellor, como vai haber moitos rogos e preguntas, ao mellor das persoas, aburrese de estar aquí en marcha ou ao revés. Queríamos guardar un minuto de silencio, un tempo polos graves accidentes dos trens que surgiron estes días, bueno, pois estar cas familias das vítimas. Guardamos un minuto de silencio, que os parece? Señora Blanco. Bueno, antes de iniciar este turno de rogos e preguntas, señor alcalde, quería pedir permiso para facer unha especie de declaración, non sei se queren sumar vostedes tamén, para denunciar con rotundidade a política internacional e a política migratoria do goberno de Estados Unidos. Me permite... Vale, dende o PSDG de Carral queremos denunciar con rotundidade a política internacional de Donald Trump, unha política abertamente imperialista que impón os intereses económicos e xeopolíticos por riba dos dereitos humanos e a legalidade internacional. No ámbito migratorio, o ICE, unha axencia convertida en instrumento de persecución, detención e deportación que separa familias e vulnera sistemáticamente os dereitos fundamentais e o cobre de plácito do goberno de Estados Unidos. Cando esta deriva se normaliza a nivel internacional, o discurso filtrase tamén aquí, polo que rogo ao goberno municipal un compromiso cos centros educativos, aportando recursos con programas de integración e unha posición política clara fronte ao imperialismo e a persecución. Debemos responder con educación, dereitos humanos e convivencia. Vale, paso ao apartado de rogos e preguntas. Vale, a primeira pregunta. O PSDG, seguindo a nosa maneira de facer política en positivo, presentamos distintas mocións nesta sala ao longo deste mandato, desde o ano 2023. En todas elas o Partido Popular votou a favor, pero quedou, de momento, salvo que vostede me diga o contrario, de momento quedou en eso, cun voto a favor. Son conscientes de que as mocións aprobadas no pleno non son vinculantes, pero se votaron a favor parece lógico pensar que algo faría ao chegar ao poder. Entonces, voulle preguntar unha por unha cal é o estado o que me pode comentar de cada unha delas. A primeira moción foi a moción para a creación dun protocolo de control de execución do servicio de axuda no fogar. En concreto, un control no servicio nos domicilios con inspeccións mensuais in situ e reporte dos resultados á corporación. Control de calidade, seguridade e saúde no traballo, como controles horarios, quilometraxe, etc. Alguén me comentou non fai moito que non se pode facer. A ver, algo se poderá facer. Noutro caso, coa trayectoria e o coñecemento do servicio, non entendo como pude votar que sí a esa moción. A segunda moción, a verdade é que falou deste tema fai un momentiño. Non entendo como non se trasladou nada a este pleno. É a redacción do Regulamento de Organización Municipal, o ROM. Isto non é que non sexa posible, é que é bastante de locos que todavía non o teñamos. Entonces, sabemos que no pasado houve malos entendidos ou malas interpretacións ou diferentes interpretacións da normativa e co ROM, pois, estas circunstancias non se darían, non? Penso que é urxente este documento. A moción do Consello Escolar. Contaba con aprobalo neste pleno, verdade? Porque levan vostedes 5 meses no goberno, incluso entreguelles unha ordenanza de outro concello, hai documentación da FEGAN, en fin, hai un montón de recursos dos que se pode tirar, non teño constancia de que se avanzara nada hasta este momento. A moción da vivenda, esta é máis recente, quizáis sea máis complicada de realizar, pero quero saber se se deron algúns pasos, recordo a veciñanza os puntos aprobados por unanimidade. Un inventario de vivendas baleiras, elaboración do Plan Municipal de Vivenda,
incentivos para a rehabilitación e posta en alugueiro en núcleos rurais, Bolsa Municipal de Alugueiro Rural e Garantía de Alugueiro, Plan Rural de Infraestructuras, e colaboración interadministrativa coa Deputación, a Xunta, o Goberno Central e a Unión Europea. En relación a esta moción, presentada por esta voceira e consultadas diferentes webs inmobiliarias esta mesma tarde, en Carral hai 2 vivendas en aluguer, e consultei esta tarde e fai nada, falei con veciño e xa hai unha sola. É evidente que é un problema de oferta, non hai vivendas. Entonces, se hai un problema de oferta e sabemos que hai vivendas baleiras, parece que o que hai que facer é incentivar os propietarios para que poñan a lugar estas vivendas, e máis en concreto nas zonas rurais. A modo de ilustración, cando eu consultei as webs, que xa les digo que desde ese momento, que foi esta tarde, hasta hoxe, hasta ahora, xa cambiou, había 2 vivendas en alquiler, unha e 2 dormitorios, as 2 no núcleo de Carral, non vin nas webs fora, unha de 2 dormitorios por 700 euros ao mes e outra de 3 dormitorios por 750 euros ao mes. E por todo isto, logo que rogo que nos próximos orzamentos se inclúan partidas para as seguintes propostas: bonificacións do IBE a aluguer de residencias habituais, abaixe garantías de pago con certos límites, cubrir gastos xurídicos básicos en caso de conflicto, subvencións para reformas para a posta en aluguer, subvención de seguros de impagos. En definitiva, dar incentivos aos propietarios que teñen vivendas vacías para que poñan esas vivendas en alquiler, porque estamos tendo problemas importantes. Sigo cos siguientes ou... Sí, bueno, non sei se como estes son... Vamos a ver, o protocolo ese control, sí.
Bueno, eu non entro se son liberales ou non son liberales ou non son liberales, eu non estou dicindo que nos metamos na casa de nadie, estou dicindo que incentivemos aos veciños que teñen casas baleiras a ponerse en aluguer, porque sabemos que moita xente non pon as vivendas en aluguer porque ten medo. Entonces, o que se trata é de darlles unha serie de garantías para que se poñen en aluguer. Non pretendo obligar a nadie a poñer unha casa a disposición, ni moitísimo menos, simplemente é unha política de incentivos, vale? Bueno, siguiente pregunta, rogo, pataleta. Canto ao centro de saúde. Vemos de ver últimamente nas redes sociais e aplaudimos, ademais, un principio de acordo ca Xunta de Galicia, non sei exactamente en que se concreta, para a construcción dun novo centro de saúde. Por suposto que queremos un novo centro de saúde, pero queremos un novo centro de saúde se vai ter máis medios, se vai ter máis profesionais, se vai ter... non vai ser outro edificio para os mesmos servicios, sino que vai ser un edificio con máis servicios, non? Sobre todo coa aprobación crecente que temos. Pero bueno, pensamos que hai que diferenciar a veces o que é urxente e importante. Ese por supuestísimo é importante, pero urxente ahora mismo é, primeiro, o lamentable estado que ten o centro de saúde, que por suposto ten que facerse cargo a Xunta de Galicia da súa reparación. E non menos urxente é, eso yo comentei en non sei cantos plenos, abrir o centro de saúde pola tarde en atención primaria, non PAC, en atención primaria, optimizar o edificio. Eses despachos que teñen os médicos que pola tarde están baleiros, podería ter médicos. Esta tarde tamén comprobei cos 4 doutores que hai, 3 doutoras e un doutor, e as 3 doutoras teñen a lista, teñen espera para atención primaria entre 10 e 12 días, e o doutor sí que ten cita para dentro de 5 días. En análises temos citas para mínimo 15-20 días. Entonces, pensamos que optimizar o uso deste centro que temos agora mesmo, mentras non se fai o edificio, porque o edificio non vai estar o mes que ven, nin o ano que ven. Carral sigue crecendo, vemos na prensa nas últimas semanas que chegamos aos 7.000 habitantes. Pensamos que ese centro está infrautilizado e que os profesionais non teñen... Sabemos que se eu mañá me poño enfermísima e vou aí, van facer sitio. Claro que van facer sitio. Pero os profesionais teñen que traballar así, a base de urxencias. Que lle apareza un Patricia mañá cun cólico nefrítico. Non teñen por que traballar desa maneira e os usuarios tampouco temos por que aguantar iso. Que eu me poña, hoxe teña fiebre, teña que esperar 10 días para ir. Ao final que termino indo ao PAC de Cambre. E do PAC de Cambre está saturadísimo. E onde termina o PAC de Cambre? Terminamos nas urxencias do Chuac. E que lle pasa as urxencias do Chuac? Que ao final están desbordadas. Entonces, a base é a atención primaria. Se a atención primaria non funciona con velocidade, con rapidez e con axilidade, entonces terminamos nos pasillos do Chuac. Solicitamos así mesmo, eso foi unha proposta dun veciño a través das redes sociais, e a verdade que, certo, o PAC de Betanzos ten un servicio, ten radioloxía. Entonces, o PAC de Cambre entendemos que tamén podería telo, inda que non tuviera radiólogo, pois faz a radiografía aquí e xa te informan cando chegas ao Chuac. Fai pouco, un familiar tuvo que facer unha radiografía, antes de facer a radiografía pasou por 4 médicos. O do PAC de Cambre 3 no Chuac, antes de facer. Me parece que é un desperdicio de recursos. Se un médico de Cambre di que hai que facer unha radiografía, pois hai que facer unha radiografía. Tampouco hai que facer triaxe de 3 médicos cando chegas ao Chuac. Se tes o servicio de radioloxía ali, pois o mellor xa directamente no Chuac pasarías ao traumatoloxía. Pero bueno, vamos ir cos números. A Organización Mundial da Saúde recomenda un médico por cada 1.000 habitantes. A rato actual en Galicia, xa non vamos ao que di a OMS, é de 0,83, o sea, menor que a recomendación. Pero que Carral, segundo a OMS, debería ter 7 doutores, e segundo Galicia, 6. E temos 4 e medio. 4 doutores de atención primaria e medio pediatra. Entón, estamos por debaixo do que recomenda a OMS, evidentemente, e por debaixo da media de Galicia, que xa está por debaixo da OMS. En Galicia ten a media de Galicia de aproximadamente 943 pacientes por médico. Carral ten 1.500. Por iso creemos que é moi urxente aumentar os profesionais e non podemos esperar por un novo centro de saúde que tampouco sabemos con que medio se vai dotar. Sabemos que se o Concello de Carral pon un solar, entonces a Xunta fai un edificio. É toda a información que teño eu. Continuo cos seguintes robos ou... Sí, vale. Despois, bueno,
quería consultarlle polo inventario de camiños, que vostede insistiu moito cando estaba na oposición, e a señora secretaria insiste en cada un dos seus informes. Que sabemos da Comisión de Deslindes, se hai algunha planificación, cando vai reunila, se se falou algo cos alcaldes implicados. Por outro lado, como está o expediente do polígono dos Capelos. O SEPES fixo os seus deberes, a Xunta fixo os seus deberes. A paralización destos retrasos ten algo que ver co Pexón. Unha vez que falamos deste tema, non fai moito, me comentou que o Ministerio de Vivenda, que o mellor se oponía. Bueno, eu falei co delegado do goberno, que se informou, me dixo que o Ministerio de Vivenda ni siquiera sabe onde está o polígono dos Capelos, me veu decir. Vamos, quero decir que non ten ningún problema. De momento, non se opuxo a que eso, de momento, igual mañá xa así, pero que de momento ni se opuxo. Pode informarnos tamén de si se están facendo algunha actuación para, que falamos en varios plenos, para mellorar as comunicacións en autobús, tanto ca cidade de Coruña como con Betanzos e os concellos limítrofes, non? Con máis e mellores rutas e especialmente con maior frecuencia. E bueno, hasta aquí. Muy ben, gracias. Unha intervención máis? Señora Rabuñal. Vou comezar polos roubos. Paso de peóns de Tabeallo, no centro, onde está a xestoría, cando nós estábamos no grupo de alternativa dos veciños gobernando, insistiron en que amañásemos ese paso de esa sinalización. Pasaron 5 meses e vostedes tampouco amañaron. Entón, por favor, que tomen nota e que o arreglen. A fonte do Pincho, hai varios veciños que nos dixeron que leva máis de 2 meses sen botar auga. Por favor, tamén que tomen nota e que o arreglen. Hai un informe da policía onde se informa e se propón que se coloquen distintos hidrantes polas parroquias e máis pola zona de Paleo. Entón, ese tema estaba encauzado, habíamos pedido e mirado presupostos e non se fixo nada. Entón, instamos a que se leve a cabo as suxerencias recomendadas pola policía por ser unha necesidade en caso dunha emerxencia. Co obxectivo de dispoñer dunha información clara e actualizada sobre a situación económica real do Concello, solicitamos ao alcalde que lle dé instrucción á tesorera e á interventora para que se elabore e se remita a toda a corporación un informe actualizado da deuda actual do Concello, en donde se nos informe de cal é neste momento o importe total que hai de deuda, a que concepto corresponde, cal é o exercicio orixe de cada obrigación, o prazo de vencemento, se a que procede, e as obrigacións pendentes de pago de cada unha das débedas. Tal como comentamos no pleno anterior, tendo en conta que é necesario actualizar a tarifa da taxa da auga e que dende a alternativa dos veciños de Carral tiñamos adelantado e feito un estudio do incremento que supón esa taxa, sempre se foi da man de Malsa, que é a empresa xestora, tras conversacións co director técnico de Malsa, solicitamos que o alcalde inste tamén a tesorera e a interventora a que se faga un estudio de viabilidade legal e económica para ver se co remanente que haxa de tesorería, pese que vostede dixo que non era posible, queremos que se estudie se é posible ou non a viabilidade que con ese remanente supoña un impacto menor para as familias, o incremento que supoña esa tarifa, en caso de que non poida ser viable xurídicamente, que as conversas que teñan con Emalsa vayan no sentido de que fagan unhas negociacións
donde se axuste progresivamente a tasa, donde os calendarios de aplicación sean máis flexibles ou calquera outro acordo que permita minimizar o impacto económico que poida supoñer esa subida de tasa de auga para os veciños. E, por último, como rogo, tras reunión mantida co Colexio de Tabeallo, coa directora, onde estuvemos reunidos hai poucos días, infórmasenos que cando o Concello decidiu tomar en conta as obras para levar ao POS, en ningún momento se lle propuxo facer ningún tipo de actuación no exterior. E tendo en conta que a necesidade que hai no patio exterior polo tema das goteras, propoñemos e rogamos que se mire a viabilidade de facer un amaño do que é da cuberta e que se instale unha galería, posto que lles entra auga donde xogan os nenos. Ao mesmo tempo pídennos tamén que por parte da corporación e do goberno que se valore a posibilidade de instalar, igual que hai no colexio no CEIP, a posibilidade de mañanceiros de algunha actividade extraescolar pola tarde. Non todos os días, pero ao mellor 2 días pola tarde para que os nenos de Tabeallo non teñan que desplazarse e poidan ir ás actividades que haxa no CEIP de Tabeallo. Estes son os rogos. Agora podo pasar ás preguntas. Ben, como pregunta que antes non me contestou, señor Mouriño, fixenlle unha pregunta cando foi do saneamento de Cañás, en concreto con respecto a esas vivendas de lugar de Cañás número 10, número 11, número 11H e Casanova 9, Vista Real 1. Vostede, cando a señora Blanco presentou aquí agora a moción para a recollida do purín, mesmo vostede lle contestou e dixo que hai casas que están lonxe, onde non se pode chegar co saneamento, ou porque o saneamento chega lonxe, Casanova 9, Vista Real 1, lugar de Cañás 10, 11, 11, e que pasa o saneamento ao lado. Entonces, queremos saber, e volvolle a repetir, por que se deixan 2 casas sen o saneamento cando o saneamento pasa ao lado de esas casas. Vaime contestar ou sigolle facendo? Tema do ADL. Dende o 14 de novembro estamos en ADL no Concello. Queremos saber como está este tema, quen está facendo as xestións que facía esta persona, se se vai a tomar medidas e se van a incluir nos presupostos. Pliego de limpieza e xardinería. Por que non se licita o pliego de limpieza e xardinería cando a alternativa dos veciños de Carral deixou ese pliego feito e suporía un avance moi grande nas necesidades que ten o Concello? Queremos saber por que vostede, o seu equipo, non solicitou ningunha das subvencións que viñeron para servicios sociales, perdéndose máis de 300.000 euros en subvencións que se podían haber solicitado, e non é que se perderan, é que non se solicitou ningunha. Queremos saber se se solicitou a subvención Moves 3 e se se pediu a subvención para transformación territorial e loita contra a despoblación. Queremos tamén facer fincapé en que hai unhas semanas na rúa Alcalde Juan Seijas aos veciños atopáronse con que os obreros do Concello estaban pintando 4 plazas diante do comercio que hai do bazar, con tempo regulado. Ninguén falou cos veciños da zona, nin vostede nin ningún dos seus concelleiros, nin lle deron ningunha explicación. Existe un descontento generalizado na veciñanza desa zona, tal e como vostede sabe, porque presentaron un escrito que estou autorizada a ler, con máis de 100 firmas, que paso a ler se mo permite. Debido á restricción de plazas de aparcamento na rúa Alcalde Juan Seijas de Carral por parte do Concello de forma unilateral, sin consenso nin información previa aos veciños afectados e ante unha situación estimada de unhas 78 viviendas na citada rúa, sobre 200 veciños que soamente contan con 27 plazas de estacionamento libre, das que 2 son de diversidade funcional
e agora 4 plazas de limitación horaria, deixando só 20 prazas diario para o aparcamento. E piden aos veciños a supresión do límite horario nesas 4 prazas que marcaron, así como na zona que hai pintado de amarelo diante do CEIP, que se marque un horario, porque xa non está limitado, entón non lles permite ni siquiera usar esa zona. Entón, queremos saber por que se tomou esa decisión, porque non se informou en ningún momento de nada aos veciños, se hai un informe da policía que xustifique esa sinalización, e que pensa vostede facer. Queremos tamén señalar que vimos detectando varias irregularidades en certos procedementos. Cando foron as bases das escolas deportivas, había unhas bases feitas, había unha fecha dada nas bases para publicar a listaxe de admitidos, e non se fixo en plazo nin se cambiaron as bases, nin se fixo ningún decreto modificando esas bases, e publicouse nunha data distinta a que iba. Fíxose un acto aquí, que foi o Burger Manía, donde o decreto autorizaba só a 3 postos, os postos que habían eran 6, e no decreto non constaba para nada ningún tema de música, nin actuacións. De feito, o día que estuve eu aquí no Concello, falei coa técnica que se ocupa de eso, díxome que non había nada das actuacións musicais. En todo caso, se iso que yo preguntara ao señor Vello, non vou entrar en por que yo debería de preguntar ao señor Vello, xa sobran palabras, pero a miña pregunta é, unha pasa, dúas pasa, pero a terceira é que saliu publicado na páxina do Concello, cando foron os Reis, que os nenos se apuntaran na Casa da Cultura. Non entendemos por que, habendo unhas bases que regulaban o tema de o número máximo de nenos que se podían apuntar nas carrozas, que o ano pasado se fixeron esas bases porque non estaba regulado, porque así o considerou legalmente a secretaria. Este ano non se sacaron as bases, nin se apuntaron os nenos, tal e como poñían as bases, nin houve un rexistro, simplemente foi a lo loco, cando as bases regulaban un procedemento. Axuda para o material escolar. Eu aquí pregunteille no pleno do 27 de novembro que iban a facer cos 4.300 euros que sobraron do tema do material escolar. Nós tiñamos ese tema tamén encauzado, non se fixo nada, nin se fixeron unhas bases, nin saliu publicado nada, polo que se perderon 4.300 euros que estaban destinados ás familias. Queremos saber por que non se fixo nada. Con respecto ao tema do centro de saúde, queremos saber, con respecto ao que saliu publicado estes días, do que decía a señora Fidalgo, de que hai un compromiso, según saliu en prensa, de que vai haber un centro novo. A noticia era a medio ou corto prazo. Quero saber que para vostede medio ou corto prazo. Imos ter centro de saúde novo, donde e cando? E tamén me imagino que, tendo a reunión que tuvo co Conselleiro de Sanidade máis con Verdes, que lle habrá plantexado, lóxicamente, o tema da cesión do centro de saúde, porque entendo que tendo unha reunión con eles, o lóxico é que lle plantexaran eso. Con respecto a outra noticia que saliu publicada, residencia de maiores, temos o compromiso de ter unha residencia de maiores. Donde, cando e quen vai asumilo? Servicios sociales. Queremos saber como está o tema das ordenanzas, cantas persoas hai en lista de espera para o SAF. Como está o tema da xestión do convenio con Emalsa para o tema da actualización da tarifa? Pregúntannos varios veciños polo tema que hai colocado do andamio xunto á plaza da Capela, xa que está situado dunha maneira de que os peóns dificilmente poden pasar por debaixo do andamio, teñen que invadir a estrada da Nacional 550 para poder cruzar, e queremos saber como está o tema da depuradora, se hai avances ou se non os hai.
Bueno, o Centro de Saúde, que é o primeiro punto que plantexa a señora Blanco, pois tivemos unha reunión co conselleiro de Sanidade, na cal estaba Luís Verde, siquense, que é o xerente, para manifestarlle a nosa preocupación que temos non só co edificio, sino co que plantexaba a señora Blanco, que poderíamos estar limitados en canto a cantidade de personas que lle tocan a cada médico, non? Podo adelantarlles, ademais, con moita satisfacción, que esta semana, non sei que día foi, non sei se lunes e martes, como habíamos acordado na Consellería, que viría un equipo técnico para valorar o que era o Centro de Saúde de Carral, para ver as deficiencias que tiña, ao mesmo tempo, pois, como solventalas. Veo un equipo, non só veo o equipo técnico, sino que tamén veo o xerente, Luís Verde, o cal pois, falou con todos os facultativos que ali estaban e chegou á conclusión, que máis ou menos o sabría, de que o Centro de Saúde de Carral non pode medrar máis, porque xa está cheo, non? De personal. Incluso, pois, as salas de lista de espera, pois, moitas veces solápanse, colapsanse, porque pois, pode haber os que veñen facer a analítica, ao mesmo tempo están os do pediatra, e despois as vacunas, e despois o que é o tema, vamos, cotidiano de todos os días de calquer persona que vai a ver ao médico. É por iso que eles mesmos se dieron conta que había que facer un novo centro de saúde. Esperemos que nestes días nos mande xa o informe técnico do que hai que facer ali no centro de saúde. Non sei se o vai asumir ao 100% a Xunta de Galicia, non o sabemos, pero sí que vamos a intentar, e neso saben que algo sei moverme, e ao mesmo tempo tamén dicirlles que ese centro de saúde, ao quedar pequeno, pois, para que lle imos dar á Xunta de Galicia? Se despois a Xunta de Galicia ten que volvernos a dar a nós, ou ímolo tirar, ou vai ser da Xunta, como se lle ocurre a usted? É dicir, que un edificio que é municipal, darlle á Xunta de Galicia, cando a Xunta de Galicia nós temos que darlle unha finca para que nos construya un novo. Que obsesión ten usted con darlle ese centro de saúde á Xunta de Galicia? Non sei, que sepan que en canto teña información, un informe técnico do cal se vai a proceder a que era o que hai que facer no centro de saúde e como vai a ser a financiación, porque, como ben di señora Blanco, é certo que o centro de saúde non se fai dun día para outro, e ese pois ten certas humedades e ao mesmo tempo ten deficiencias, e incluso a estética pois non parece un centro de saúde, senón que parece pois outra cousa, non? É por iso que, en canto chegue o informe técnico, daremoslle traslado do que nos digan, para que ustedes sepan máis ou menos o que é. En canto ao funcionamento do centro de saúde, sí que podemos solicitar si pola tarde ou si pola mañán. Os médicos, eu penso que traballan 8 horas ou 10 ao día, non sei as que traballan, non sei se o señor Bello quer apuntar algo e tal, pero o que temos é que ter médicos suficientes para que nos atendan suficientemente ben ás horas que teñen que ser. Non sei se agora mesmo pois lle podo dicir no, que vamos a pedir un médico pola tarde. Pois non sei como funcionan os centros de saúde por aquí á volta. Eu creo que ningún funciona pola tarde, pero bueno, se nós consideramos ou conseguíramos que funcionara pola tarde, ter máis médicos en vez de eses 4 que temos agora mesmo, chegar aos 7 que di a Organización Mundial da Saúde, que se terciaran, que se turnaran, 3 pola tarde e 4 pola mañán, pois non o sei, de momento temos o que temos e é o que hai, non? Non sei se me quere falar algo relacionado con o centro. Sí, quería comentar que o Centro de Saúde de Cambre, que ademais se fa, pero é Centro de Saúde, e Cambre ten asistencia pola tarde. Pola mañá non podemos pedir máis médicos, non caben. Non hai salas. Eu digo utilizar as salas que hai e utilizarlas pola tarde. Si queren dividir as salas e meter máis médicos, pero penso que esa non é posibilidade, a única posibilidade é pola tarde. E Cambre si ten atención primaria pola tarde, non solamente paga. Ben, hai médicos pola tarde e máis pola mañán. En Cambre, sí. Bueno,
Aquí nós queríamos que o subera pola mañá pola tarde, temos polo menos Cambre, que sabemos que vas pola tarde e aquí vai. As urxencias, pero falo da atención primaria. Atención primaria, intentaremos, cando veñan máis médicos, pois conseguiremos eso. De momento, ahora mesmo non nos caben. Si nos caben, porque temos centros de vacío pola tarde. Vale, os médicos tendrán que vir 3 médicos máis. Terá que facer o que teña que facer a Xunta para dar os servicios veciños. Moi ben, nós traslademos ya a Xunta que queremos 3 médicos máis, a máis que se fagan radiografías no PAC de Cambre. O tema relacionado co inventario de camiños traeremos para o próximo mes, que sea o compromiso no pleno do plan dos orzamentos, traeremos o inventario de camiños dunha puñetera vez, porque aí tamén moito que dicir. O tema de deslindes trasladouse aos distintos concellos. O Concello de Cerceda avanzou que ten previsto convocarnos, vamos, dicirnos cando interesa. De momento non nos chamou, nós puxemos a disposición deles para que eles, cando consideraran oportuno, que velleron. En canto ao polígono dos Capelos, claro que o polígono dos Capelos non vai saber o ministro do o polígono dos Capelos, nin a ministra de Vivienda, pero se lle pode dicir unha cousa, que na ficha de suelo residencial de todo Galicia, o Estado ten 200.000 metros cuadrados en Galicia de suelo residencial. E saben ustedes que ahora mesmo hai unha preocupación moi grande de cara á vivienda, que o falou usted fai un momento. Entón, ao Ministerio de Vivienda, porque eso si lle podo dicir, porque fixo unha pregunta no Senado, si lle podo dicir que ese terreno está reservado para a vivienda. De momento están paralizados o resto do polígono industrial. Entende? E ainda que eso, nós non lle deixamos a Fomento. Vale? Porque as cousas van indo igual. De momento, estamos esperando a ver si realmente resolven o tema do tema industrial, do impacto ambiental ese que se pasou á Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia exixiu unha serie de condicións ao Ministerio e o Ministerio terá que contestar para facelos. Pero si lle podo dicir eso. Seguro que a ministra, que coño vai saber a ministra, que é o que pasa en Carral e en Insiai. Pero si teño unha ficha que ese sí que preocupa porque, coño, se andamos buscando suelo estatal e resulta que temos en Galicia un ayuntamiento que se llama Carral, tenemos 220.000 metros cuadrados. Ai, a ver onde están, reténgalos aí, párenlos aí. Isto é o que hai, señora Fidalgo. Podo contestarle? Sí. Evidentemente, eu non falei ca señora ministra, eu lle dixen que falei co delegado do goberno. Leo textualmente. Se está redactando el proyecto de estudio ambiental estratégico y el documento de ordenación detallada para que posteriormente pase por pleno para su aprobación provisional. Sería conveniente también la aprobación del plan general para garantizar la viabilidad técnica de la actuación. El Ministerio ha insistido en que la posición oficial de cambio de usos, pero esto no supone un obstáculo para el proyecto, sino que es un consejo para utilizar este instrumento urbanístico para garantizar el proyecto. O que ven decir. Este señor... Estamos dicindo o mismo. No, está dicindo que está condicionado ou que sería máis fácil se o PSOE estuvera aprobado. Eso é o que está dicindo. E o que está dicindo é que non está paralizado, sino que sigue o seu curso e se está redactando o proxecto, senón para que o Ministerio vai a estar redactando un proxecto se resulta que está paralizado que se vai quedar aí. Ben, eu digo yo que hai e espero que sigamos así porque imos avanzando ben. De verdade, digo yo de verdade. Canto máis urguemos, peor vai ser. En canto a melloras do bus, si solicitamos unha reunión. Mandámoslle tamén unha serie de necesidades, sobre todo na zona de San Vicente de Vigo, algúns temas que non nos afectan directamente, pero si nos piden que eran de carácter, vamos, sobre todo do transporte escolar, algúns usanáronse e outros non. É complicada a negociación, máis aínda que están pensando noutras cousas que son esas huelgas que hai todos os días e por aí, en moito caso non nos fan ampliar o que son as líneas, pero si exiximos que en Carral que diríamos mellores, sobre todo na carretera 1704 que haxa máis frecuencias. E non máis paso, señor Rabuñal, a verdade é que voulle facer unha proposta. Eu ben sei que usted é moi traballadora, polo que din. Sei que é moi traballadora. Mire, se é traballadora, mira, cantos papeliños leva mandado este mes, o mes de enero, todo isto, para que lle fagamos todo isto. Eu fagolle unha proposta. Todas estas cousas está pedindo
apróbanse todas por decreto, unhas pouquiñas, e o resto en xunta de goberno. Eu fagolle un chamamento, e incluso unha proposta. Quere participar usted na xunta de goberno do Concello? E así xa ten información de todo tipo. Pero usted non se dá conta que con toda esta cousa se chegamos a ter que contestarlle todo isto. Primeiro, que non ten que dirixirlle á secretaria, ten que dirixirlle ao alcalde. Esa é unha cousa que ten que aprender. Pero bueno, non se dá conta usted, entende, que teríamos que ter 2 funcionarios para as súas perrinchiñas para saber se isto está ben ou está mal ou deixa de estar. Nós damos esa oportunidade, entende, que non nos la daban a nós ese señor que ten aí ao lado, ou que non fala, que lle dábamos... Que non falo para non decir tonterías como usted. Ese señor que está aí, que o alcalde, que non fala, sabe que nos decía cando empezaba a falar? Céntrese no tema. Céntrese no tema. Miren, non veña aquí darme un meeting. Verdad que me dicía así? Por escrito. Levántase a sesión. O público merece o trato ese. A xente que ven a escoitarnos é a que nos está vendo. Merece ese trato. Eu intento contestarlle todo o que sei. Hai cosas a mí por sei. O tema do paso de peos de Tabiallo, por suposto que intentaremos solucionar non só o Bese, que hai varios, non sei que coño compraron aí, que non fa máis que romper, que botaron 4 días funcionando, e ainda encima non son os millores que hai, porque ademais eses destellos parece que hai unha emergencia continuamente. A fonte do Pincho non sabemos que lle pasa, pero non se preocupe, non creo que haxa necesidade estes días de auga. Pero seguro que será unha filtración por algún sitio ou que sea, non se preocupe, de cara ao verán, cando faga falta, ha de ter auga. Relacionado co tema dos migrantes, sí, por suposto, que lle fixeron unha proposta os de Protección Civil, no seu día, voluntarios de Protección Civil, incluso veciños de Protección Civil profesionales, fixeron unha proposta en Carral, para incluso falar de edificios que, ahora mesmo, con certa dimensión, para darlles charlas a eses edificios en caso dun incendio tal, como reunirse, como evacuar o edificio, estamos neso, non só o informe da policía, que ratificou tamén a propia policía, meter hidrantes na maioría dos sitios. Por suposto que se va a meter hidrantes en todas partes, excepto no Caneda e nas travesas. Nas travesas, ao mellor, estamos falando co que é a fonte dos peregrinos, do Xacobeo, a ver se puidéramos tuver a capacidade suficiente como para dar auga para un hidrante. Pero no resto dos sitios onde chega a agua municipal vainos a ver. O que me di usted é que lle informemos da deuda, que lle digamos todo que tal, como están os procesos, como tal. Vito outra vez, veña a xunta de goberno, e non que nos voten contra todo. Veña, xa escoita, e xa sabe todo, non ten por que esperar a máis nada. O tema de Malsa quedou sorprendido, non? Que é isto que o informe este no cal nós podemos chegar a firmar un convenio con Malsa. É isto. Isto é o único que hai aquí no Concello. Donde meteu usted as cousas? Porque o outro día dixo ao señor Rejón que eu teño todo preparado. Vou saber onde está, porque miramos o seu despacho, miramos a secretaría, miramos todas partes, o único que encontramos foi isto. Non sei onde o tengo. Se é con... Si costou algo, e é do Concello, pois díganos onde está, porque necesitamos saberlo. De todas formas, xa retomamos as reunións con Emalsa e vai no bo camiño. Na subida relacionada cas tasas da auga non vai a supoñer unha ruína para ningún usuario da auga, para ningún veciño que teña que pagar agua. Non se preocupe usted, que o asumiremos perfectamente, e ben sabe usted que os costes dos servicios ten que asumirlo a propia tasa. Non sei a que ven esa pregunta do remanente de tesorería ou que sea, sabe usted de sobro, por menos presume, de saber que as tasas teñen que cobrarse o que realmente costa o servicio.
bueno, a ventaja é esa de que de estar no goberno a estar na oposición, pois todo o que me fala usted do Colexio de Tabeallo, pois sabémoslo claro, porque primeiro, como ben sabrá usted, primeiro pois comentan yo ao Concello, aos representantes do Concello, os que lles parece que mandan, os maestros e por aí, e daquela primeiro dinlo a nós, pois claro, pois de paso dinlo ao resto dos grupos, non? Pero, claro, esas cousas xa sabemos e, por suposto, que estamos dándolle pa diante. O tema do saneamento de Cañas, e dixen que vai haber un saneamento integral en todo Cañas, pero puntualmente esas dúas casas que vostede me di de Casanova e de Vista Real, e incluso a outra de Vista Real, xa ten os permisos da Diputación que habían solicitado ustedes. É unha obra máis que menor, e esa unha obra pode afrontar perfectamente o Concello en calquer momento. En calquer momento, xa lle digo, en calquer momento aparecen por ali pois uns temas para unha xente para acometelo, co RC, con todo, como usted pide as cousas, como realmente ten que ser. Relacionado co tema do ADL, vai a salir, pola información que temos por parte da Consellería de Industria e Comercio, que vai a de traballo, van a dar axudas po a xente de desenrolo local, o cal asumiremos, canto saían as axudas, asumiremos nosa xestión e despois faremosla conveniada co Concello de Oza Cesuras, a máis co Concello de Coirós, como estaba hasta ahora, que por circunstancias destas de temas legales, pois quedamos sin ela porque quen a levaba, quen a xestionaba directamente era o Concello de Oza Cesuras. Relacionado co tema de limpieza viaria e xardinería, pois sí, atopamos vaya por Dios, o pliego tipo, o cal, pois hai que casi refacer todo, pero sí, estamos aí, estamos, teña completa seguridade, que además non vai costar nin bueno, non sei, pero vai salir moito máis barato o servicio ese, é mellor atendido, seguro que sabrá como vai quedar totalmente sorprendida do ben que vai ser. Sempre cando teñamos suerte que a empresa adjudicataria, pois que sea, que cumpra co que sea, non? Relacionado co tema das subvencións de servicios sociales, home, por favor, como íbamos perder 300.000 euros? O único que non se pediu, como ustedes non pediron nunca, pois foi no boletín o isto de envellecemento activo. No ano 2024 non solicitaron, no ano 25 solicitaron en maio, nós consideramos que ahora, cando saliu de novamente en outubro, pois consideramos que non lo iban dar, pois xa lo habían dado no ano 25 a vostedes. É por eso que lle quero dicir que non perdemos máis que 7.000 euros, que, de feito, neste ano 2025, pois, se non nos concederon, e agora o que tai. Esos 300.000 euros aí onde van? O que si había cartos para un coche. Coches temos abondo, porque agora non nos fan falta para que anden paseando por aí nin os asesores, nin nadie. Témolos guardados, e cando o personal lle fai falta o coche, personal técnicos do Ayuntamiento, collen os coches que haxa. Sobran os coches, que eu creo que hai 2 ou 3 parados, non nos fan falta máis coches, de verdade. Si é certo que o tema da zona azul, un informe a petición, por suposto, de un veciño solicitou o tema de zona azul, solicitouse un informe á Policía Local, a Policía Local emitiu un informe no cal sería normal que se puxeran 4 plazas en zona azul quero dicir desde as 10 da mañán hasta as 2 da tarde, das 4 da tarde hasta as 7, me parece que é, ou 7 ou 8, pois que non se pode aparcar seguido, nada máis que podes usar durante media hora, non? É un servicio que está funcionando perfectamente, e ali eu creo que tamén podría funcionar perfectamente. Solicitar a un veciño, pero non pasa nada. Hoxe xa quitaron a señal, e amanhã xa se volve a poñer blanco, e non queremos para nada, que de feito chegou hoxe ese escrito, gústame ademais que teña a información de primeira man, chegou escrita a media mañán, e en canto foi eso, pois xa falei ca Policía Local para que non tuveran en conta esa señal, e creo que xa quitaron a señal os operarios do Ayuntamiento. E así se solicitei á Policía Local que planificara ou clarificara o que é a zona amarilla onde aparcan os buses, cando non están os buses, que se clarifique de alguna forma, con señalización que se entenda que se pode aparcar ou non. En canto aos procedementos eses de escolas deportivas, da burgermanía, dos races, por favor, os races non me dirá usted que non foron bonitos este ano, ainda que choveu, e non me dirá usted que non pasamos ben aí cas hamburguesas.
Non me diga usted a min que ten que estar todo regulado. Xa está regulado, pasámoslo ben. Trátase deso, entende? E cubrir a legalidade, entende? Sí, pero deixese de tantas bases, de tanto rigor, de tanta numeración de todo tipo, por favor. As axudas ao material escolar, non se preocupe, están aquí, está no Concello o diñeiro, non marcha daqui, e seguro que se fará mellor. Porque as ordenanzas esas que teñen, pois son así desa maneira, que non se entende. Nadie, ademais, son máis que privativas, non hai máis que esas deportivas, non? Que non se lle pode dar a quen realmente o merece, non? Porque ten que ser así, por favor. Deixémoslo de tanta ditadura. Aquí non somos como son outros sitios. Con Emalsa retomaremos, xa diremos tamén como vai a cousa en canto ao tema dos xa falei antes dos pliegos e por aí. Emalsa, por suposto que a relación que había doía bastante e eu penso que agora que estamos ben encaminhados porque necesitamos a Emalsa, sabe? Necesitamos a Emalsa. E o que non pode traer usted é un informe, entende, de depuradores sumilleiros, que compara Carral con Miño. Que ten que ver Miño con Carral para calcular as tasas. E sabe canto suben? O 200%. Este informe que ustedes encargaron. E sabe cando o veu? Xa estaba presentada a moción de censura. Xa estaba presentada a moción de censura. Mira que apuraron a entregalo. Un papel o seu costou, non val para nada. Non val para nada. En canto a depuradora, garantízolle que en moi poucos días, antes do día 13 de febrero, xusto un día antes do Día dos Enamorados, garantízolle que vai a ter noticias positivas en canto ao que vamos a facer ca depuradora do Quenllo. Sin máis, levántase a sesión. Moitas gracias.